O mércoles da semana que ven un grupo de peregrinos capitaneados por un guía, un historiador, un artista urbano van percorrer 5 etapas da vía Cúnin, seguido a ruta marcada pola primeira guía de peregrinación que se escribiu na historia. Pois esta iniciativa xurdiu vendo os episodios de Ibai e Xocas facendo o camiño francés, falando con Diego As, artista, dixemos que podía ter sentido facer algo semellante na vía Cúnin, onde el ten varios murais feitos, así que despois falamos con Javi Gómez Vila, o historiador, entendémonos como sempre moi ben entre os tres e decidimos lanzar espontaneamente a idea e quen se queira animar, pois benvido a unirse. Que ten de diferente a vía Cúnin? Pois que é o trazado deseñado por Hernán Cúnin, o monxe alemán autor da primeira guía de peregrinos da historia. En ela traza o que define como o mellor camiño a Santiago dende Europa. Hermann König foi un monxe alemán de Bacha que recibiu o encargo de escribir a primeira guía de peregrinos da historia na época do Renacemento, época de investigacións e todo iso. Bueno, entón el saiu en 1488 acompañado de outros monxes e buscou o mellor camiño posible entre Alemaña e Santiago de Compostela e fixo unha guía magnífica, unha guía práctica onde os peregrinos poden atopar por onde ir, onde comer, cal é o mellor viño, cal está mal. Bueno, unha guía pensada para os peregrinos. Precisamente parte da obra que ten Diego As nalgún dos concellos da vía Cúnin recrea a peregrinaxe deste monxe. Creo que o tema de poder sacar unhas fotos e levar un recordo pois pareceme fundamental e logo tamén, bueno, darlle unha continuidade a unha historia do monxe donde vese en distintas situacións e sobre todo un pouco de embellecer tamén o espacio. Para unirse á iniciativa abonda con contactar con calquera dos promotores a través das redes sociais. Algúns chamanlles Sakura e outros, malia que perda algo de exotismo, chamanlle amendoeiras en flor.